O goberno de Nos Pobra, en minoría, quedouse só na cuestión de confianza que someteu no pleno extraordinario celebrado onte pola noite para poder aprobar os orzamentos municipais para este ano 2018. O resto dos grupos con representación na corporación ou ben votaron en contra, Partido Popular, ou ben abstivéronse, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, polo que as contas quedaron sen aprobar. Cabe lembrar que a medida foi tomada polo equipo de goberno a semana pasada, ante a imposibilidade de sacar adiante o seu proxecto orzamentario. Para nós, para o Goberno Municipal da Pobra, é importantísimo aprobar uns orzamentos. Non aprobalos supón a paralización, sobre todo no que respecta aos investimentos. Estamos falando de, dunha previsión de investimentos de 3 millóns de euros. Consideramos que debemos propoñer esta moción de confianza vinculada aos orzamentos porque creemos que é imprescindible que se aproben uns orzamentos durante neste mandato, neste ano. O principal grupo da oposición, o Partido Popular, volveu incidir no pleno na escasa confianza que ofrece o actual executivo, de aí o seu voto negativo. El presupuesto viene en estas condiciones es porque ustedes, lógicamente, lo tenían ya, me supongo que más o menos decidido en estas circunstancias. Si no lo han presentado en 2017, siendo una actuación tan importante como nos dice la portavoz, pues oiga, creo que es su responsabilidad. Pero al final siempre estamos delegando la responsabilidad del equipo de gobierno a los demás cuando los que han asumido la responsabilidad de gobernar estas circunstancias son ustedes. Críticos tamén foron os voceiros do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Os dous acusaron o equipo de goberno de provocar esta situación. Este goberno está instalado no victimismo pola súa capacidade de chegar a acordos cos membros da corporación e intentando culpar da súa inoperancia aos demais concelleiros. Un equipo de goberno como este está en moita minoría, ten que falar hasta a saciedade. Vostedes compórtanse como un neno caprichoso, queren un sí condicional a todo. E cando non o teñen, aplican a receita do victicismo. Son sempre os demais os responsables da súa mala xestión, pena que non gobernemos, pero a realidade é a súa incapacidade e a súa incompetencia. E moi especialmente nesta ocasión, vostedes non buscaron consenso algún. Vostedes tiñan ben clara a ruta a seguir e prepararon un escenario que lle permitira chegar a executar esta cuestión de confianza deseñando uns orzamentos só de vostedes que só recollen aquelas propostas de outros grupos que conveñen aos seus intereses e escenificaron novamente o papel de víctimas de que ninguén os quere e de que os malos son os outros. Ábrese agora un período dun mes para presentar unha candidatura alternativa e un presuposto. De non facelo, o orzamento do actual goberno municipal será aprobado de xeito automático ao rematar o prazo establecido por lei, fixado para o 4 de xuño.